Un día calquera, nunha cidade calquera, dun país calquera, naceu unha nena preciosa. Os seus maravillosos ollos mirábano todo con curiosidade. Cando empezou a camillar pola cidade, dixéronlle que para ser guapa tiña que levar vestidos bonitos, e deixou de sentirse fermosa se non levaba un lindo vestido. E dixéronlle que se cambiaba a cor da súa pel, sería máis guapa, e aprenderonlle a maquillarse, e deixou de sentirse guapa se non ia maquillada. Dixéronlle que para ser guapa tiña que ser máis alta, e sufriu os primeiros tacóns, e sentíase baixinha e anana se non levaba tacóns. Dixéronlle que para ser guapa tiña que ser delgada, xa nunca puido comer o que lle gustaba sen sentirse culpable. E dixéronlle que o seu pelo, e dixéronlle que a súa cintura, e dixéronlle que o seu peito, ata que aquela nena se sentía tan fea que todos os días necesitaba facer grandes sacrificios para sentirse un pouco máis guapa. Rematou por estragarse a pel maquillándose a diario, esnaquizándose os pés por levar os tacóns moitas horas, desnutrirse ou manterse extremadamente delgada, ensinárana a non quererse como era, e necesitar centos de engadidos ortopédicos para ser digna dos demais, ata que comezou a temer que os demais descubrisen como era ela en realidade. Sentíndose fea, namorouse dun mozo que a trataba como se ela non fose digna de él, e a ela pareceulle normal. E sentíndose así, fea, sen aceptarse a sí mesma, permitiu que a maltratasen. Non esquezas nunca que a verdadeira beleza é unha actitude, que quedes increíblemente preciosa, cando es auténtica.